Voce já se sentiu como se estivese vivendo súa verdade, falando como unha convicta o inabalável sobre o que é certo. Apenas para descobrir que o mundo ao seu redor nao sonao quero ouvir, mas ativamente busca silenciar Voce? Tal vez Voce tenha enfrentado unha situación onde defender seus principios, súa moral, ou simplesmente a justica, o colocou en unha posicao perigosa, onde o preco a pagar parecía ser inimaginablemente alto. Dilema atemporal, unha encrucilada humana que testa a fibra máis íntima de nosa alma. E se eu dissese que unha das mortes máis brutais e psicológicamente intrincadas da historia bíblica nao foi apenas ato de violencia, mas o resultado directo desa mesma tensao. Confronto entre a verdade nua e crúa e a depravacao de poder sen límites? A historia de João Batista, ou Juan el Bautista, como o conecemos en espanol, nao é apenas relato de martirio. É unha tapecaria complexa de ambicao política, luxuria desenfreada, inveja mortal e unha coragem que desafía a comprehensao. A maioría de nos conece a versao máis básica, unha danca sedutora, rei irrefletido e unha cabeza en unha bandeja. Mas esa narrativa superficial mala rana a superficie da verdadeira profundidade de horror e manipulacao que levou a súa morte. O que realmente aconteceu naquelas masmorras escuras do Palacio de Maquero. E cual foi a verdadeira motivacao por tras da fría crueldade de unha muller que nao hesitou en manchar súas maos com o sangue de profeta? Priperse para desvendar os detalles impactantes que a historia e os registros antigos revelan, detalles que nos forcam a confrontar nao apenas a brutalidade de tempo, mas a escuridao que pode habitar no coracao humano. Para entender a magnitud da tragedia que se abateu sobre Juan, precisamos primeiro comprender que mera este home extraordinario e por que súa mera existencia se tornou uma ameatao palpável para os poderosos. Juan nao era home común. Desde o momento de seu nascimento, súa vida foi sinal, prenuncio. Nascido de país jaidosos, Isabel e Zacarías, súa chegada foi anunciada por anjo, evento que por si só já o distinguía. Cresceu no deserto, lugar de isolamento e purificacao, alimentándose de gafanotos e mel silvestre, vestíndose de pelos de camelo. Esa imagen, tao visceral e guase selvajem, ja nos pinta cuadro de alguén fora do sistema. Alguén nao corrompido pelas convencoes sociais ou pelas tentacoes do poder. Ele era a voz que clamaba no deserto, preparando o camino para aquele que viría depois dele, o Mesías. Súa mensagem era simples, mas radical para a época: arrependeivos, pois o reino dos ceus está próximo. E ele nao poupaba ninguén. Gobernantes, soldados, publicanos, todos serán confrontados coma necesidade urgente de unha mudanca de coracao. Milares afluían ao río Jordao para seren batizados por ele, batismo de arrependimento para o perdao dos pecados. Ele era magnetismo ambulante, unha forca da natureza que atraía multidoes con súa autenticidade e súa autoridade moral. Iso, claro, comecou a gerar desconforto profundo nas autoridades establecidas, tanto religiosas cuanto políticas. Omen do pobo com tamana influencia popular era, por definicao, perigo. Agora, o pano de fundo político. Naquela época, a Judea e a Galileia estaban sob o dominio romano, mas gobernadas por tetrarcas judeus, figuras que eran, na práctica, marionetes de Roma. Deses tetrarcas era Herodes Antipas, filo de Herodes o Grande. Antipas era omen de impulsos e vaidades, constantemente preocupado con súa imagen e seu poder. E foi precisamente súa vida persoal que o colocou en rota de colisao con Juan. Herodes Antipas había cometido ato escandaloso para a sociedade judaica da época. Ele se divorcio de súa esposa legítima, a fila do rei Aretas IV da Nabatella, para se casar con Herodías. Herodías era súa cunada, esposa de seu mello irmão Herodes Filipe, nao o tetrarca Filipe, mas outro Herodes de mesmo nome. Este casamento era unha flagrante violacao da lei mosaica, que proibía omen de se casar coma esposa de seu irmão, especialmente en cuanto este aínda estivese vivo. Era incesto sob a lei judaica, e ultraje moral que chocou a todos. Mas Herodes, cegou pela paixao e pelo desejo de poder, pois Herodías era unha muller ambiciosa e influente, ignorou as leis e os castums. É aquí que a coragem inabalável de Juan se manifesta plenamente. Ele, o profeta do deserto, nao podía ficar calado diante de tal abominacao. Como a mesma voz que clamaba por arrependimento ao pobo, ele confrontou Herodes Antipas directamente.
Sen medo das consequencias, ele proferiu as palabras que selariam seu destino. Nao lhe lícito ter a muller de seu irmão. Imagine a cena, homens simples, sem riquezas nem exércitos, enfrentando o rei en seu propio palacio, apontando seu pecado públicamente. Nao era apenas uma reprehensa ao moral, era desafío á autoridade de Herodes, uma denuncia que minaba súa legitimidade aos solos do povo e de Deus. A verdade, nua e crúa, se tornaba uma arma máis afiada que cualquier espada. A reacao de Herodes nao foi inmediata. Os historiadores agora estao descobrindo a chocante verdade sobre como a mente de tirano pode operar sorpresao. Herodes estaba en dilema. Por lado, ele respeitaba Juan. Sim, voce ouviu ben. Marcos 6:20 nos diz que Herodes gostaba de ouvir Juan e ficaba moito perturbado. Mas o ouvia de bon grado, porque sabía que ele era homem justo e santo. Iso é onde a historia toma rumo sombrío e psicológicamente complexo. Herodes era fascinado por Juan, tal vez até secretamente atraído por súa integridade. Mas, por outro lado, había Herodías. Herodías era a personificacao da vinganca e da ambicao desmedida. Ela se sentía pessoalmente atacada e humilada pelas palabras de Juan. Súa posicao, súa reputacao, seu casamento, tudo estaba sob o escrutinio de profeta que ela vía como mero fanático. E ela nao era de perdoar. Desde o momento en que Juan proferiu aquelas palabras, Herodías o odiou como unha intensidade asasina. Ela quería a morte de Juan, e quería de forma absoluta e irrevogável. Mas Herodes, por alguma razao, hesitaba. Ele o prendeu, sim, posiblemente para apaciguar Herodías ou para controlar a influencia de Juan sobre o povo. A prisa o era o cárcere da fortaleza de Maquero, local sombrío e remoto. Mas Herodes nao o mataba. Ele o mantina vivo, tal vez por misto de supersticao, medo do povo, ou aquela estrana fascinacao que sentía pelo profeta. Iso é a parte que muda tudo sobre como vemos esta morte. Juan nao foi inmediatamente executado. Ele foi mantido en limbo de terror psicológico, sabendo que seu fin podería vir a cualquier momento. A merced da vontade caprichosa de rei e do odio implacável de unha muller. Mas a trama de Herodías estaba longe de terminar. Ela era paciente e astuta. Ela sabía que a oportunidade perfeita para se librar de Juan viría, e ela a criaría se fose preciso. Esa morte nao foi ato impulsivo do rei, mas o clímax de unha maquinacao fría e calculada. Uma armadila psicológica tecida por unha mente perversa. E o palco para esa tragedia foi montado en unha celebracao, unha festa de aniversario para Herodes. Evento que, a primeira vista, debería ser de alegría e celebracao, mas que se tornou ponto de inflexao para o mal. Agora, voce debe estarse perguntando como esa tragedia realmente aconteceu e por que rei, que parecía ter algunha relutancia, acabou cedendo ao ato tao brutal. A festa de aniversario de Herodes Antipas era espectáculo de poder e riqueza. Generais, dignitarios e os homens máis importantes da Galileia e Perella estaban presentes, embebéndose en vino e en unha atmósfera de indulgencia. No auge da noite, para entreter seus convidados e, presumiblemente, o propio Herodes, entra en cena Salomé, a fila de Herodías. A danca de Salomé nao era unha simples performance, era unha exhibicao sedutora, calculada para hipnotizar e inflamar os desejos dos homens presentes. E funcionou. Cuando voce ou veo que realmente aconteceu naqueles momentos finais, percebe a profundidade da manipulacao. Herodes, embriagado pelo vino e pela performance de Salomé, posiblemente tamén buscando impresionar seus convidados con súa generosidade e poder, faz unha promesa imprudente e precipitada. Ele jura a Salomé, diante de todos, que daría cualquier coisa que ela pedise, até a metade de seu reino. Juramento impensado, feito sob o efeito da hemocao e do alcohol, mas juramento público que rei nao podía se dar ao luxo de quebrar sen perder súa honra e autoridade. Este é o tipo de psicología de masa que torna os tiranos tao perigosos, a necesidade de manter as aparencias, mesmo ás custas da justica e da vida. Salomé, no entanto, era apenas unha peca no jogo de súa mae. Ela prontamente saiu da festa e perguntou a Herodías o que debería pedir. A resposta de Herodías foi inmediata e cruel, a cabeza de João Batista. Seu odio nao había diminuído, na verdade, debe terse intensificado como tempo, fervendo en seu coracao a cada día que Juan permanecía vivo.
He aquí, a historia toma rumo ainda máis sombrío, revelando a frieza de uma vinganca planejada. Voce pode imaginar a surpresa, tal vez até o choque, de Salomé como pedido? Ou ela já estaba ciente do plano de súa mae? A Biblia non nos dá eses detalles, mas a ausencia de questionamento por parte de Salomé suxere unha complicidade ou, no mínimo, unha completa submisa á vontade de súa mae. Cuando Salomé retornou e fez seu pedido chocante a Herodes, quero que me des agora mesmo, nun prato, a cabeza de João Batista. A festa debe ter caído en silencio constrangedor. Herodes, segundo o relato, ficou profundamente consternado. Mas aquí está o que os libros de historia nao contan sobre esta morte. A consternacao de Herodes nao era necesariamente por Juan, ou por Justica, mas por súa propia imagem e súa promesa pública. Ele había feito juramento na presenca de seus convidados de alto escalao. Quebrar ese juramento significaría humilacao pública, sinal de fraqueza. Perder súa fe era paíe do que tirar unha vida, na mente distorcida de tirano. A psicología do poder é moitas veces a da autopreservacao a cualquier custo. Este é o momento onde a historia atinge seu clímax sombrío. Herodes, compelido por seu juramento e pela presao de seus convidados, que certamente estaban observando súa reacao, envía guarda como unha orden terrível, tracer a cabeza de Juan. Seu corpo mal conseguía procesar o que testemunas realmente virán. A cena se desenrolou rapidamente na escuridao da prisao. O homem que pregou a verdade sen se curvar, que batizou Jesús no Jordao, estaba prestes a encontrar seu fin nas maos de Carrasco por capricho. Juramento e o odio de uma muller. Let me tell you what witnesses actually show, ou melor, o que se pode inferir. O guarda debe ter destido as masmorras sumidas e escuras de Maquero. Juan, probablemente, já esperaba seu destino. Nao a relatos de súplicas ou resistencia. Juan era homem de fe inabalável, e ele sabía que súa misa o estaba cumprida. A descrica o da execucao e breve nos evangelos, mas a brutalidade subjacente é evidente. A cabeza de Juan foi cortada, ato de extrema violencia e deshumanizacao. Enseguida, foi colocada en prato, como trofeo macabro, e entregue a Salomé. Imaginar a cena e exercicio de horror, a cabeza de profeta, tracida para unha festa, exhibida como a vitoria de unha vinganca pessoal. Salomé, por súa vez, levou o prato para súa mae. Imagine a satisfacao de Herodías, a concretizacao de seu odio, a eliminacao de seu problema. Aquela cabeza e prato representaba súa vitoria sobre a moralidade, sobre a lei divina, sobre a propia verdade. Seus nervos de aco e súa crueldade se revelan plenamente aquí. É momento de choque e repugnancia que transcende os séculos, unha das cenas máis icónicas e perturbadoras da historia bíblica. Os discípulos de Juan, ao ouvir a noticia, vierame pegaram o corpo de seu mestre. Eles o sepultaram, probablemente ato de reverencia e dor. A dor e a confusao deben ter sido imensas. Seu líder, seu profeta, o homem que os guiou e os inspirou, estaba morto, asasinado por capricho. Mas este ato de brutalidade nao foi o fin da historia, foi o catalizador. A morte de Juan mudou a historia de maneiras que Voce nunca imaginou, dando inicio a unha nova fase da misa o daquele a quen Juan preparou o camino. A morte brutal de Juan Batista nao foi evento isolado, foi ponto de inflexa o sísmico na historia bíblica e, de fato, na historia da humanidade. Súa execucao, embora terriblemente injusta e cruel, serviu a propósito profundo, reverberando a través dos séculos con lico e sobre coragem, integridade e as consecuencias do poder sen límites. Por que esta morte importou históricamente? Porque ela marcou o fin de unha era e o inicio de outra. Juan era o último dos grandes profetas do Antigo Testamento, a voz final que apontaba para a vinda do Mesías. Súa morte significou que o camino estaba agora totalmente aberto para a pregacao pública de Jesús de Nazaré. Cuando Herodes silenciou Juan, sen saber, ele acendeu a tocha que Jesús carregaría. O impacto desa morte no inicio do cristianismo foi imenso. Ela estabeleceu o precedente para o martirio, mostrando que a fidelidade á verdade, mesmo diante da morte, era o padrao para os seguidores de Cristo. Juan nao recuou. Ele nao comprometeu súa mensagem, nao diminuiu súa repreensao,
E iso o tornou modelo de coragem inabalável para todos os mártires que virían depois dele. Súa historia serviu como poderoso lembrete de que a mensaxem de Deus muitas veces entraría en conflito directo con as estruturas de poder e as convencoes morais do mundo. E que o preco por esa verdade podería ser a propia vida. As licoes de seu sacrificio, ou melor, de súa execucao injusta, sao muitas. Primeiramente, a coragem moral. Juan nos ensina a nao nos curvarmos diante da injustica ou do poder corrupto, a falar a verdade mesmo cuando ela é impopular e perigosa. E lembrete de que, mundo que frecuentemente celebra o compromiso e a conveniencia, a integridade e ben inestimável. En segundo lugar, a historia de Herodes Antipas e Herodías serve como conto de advertencia sobre os perigos da fraqueza moral, e da ambicao desmedida. Herodes, preso en súa propia vaidade e medo de perder a feis, cometeu ato atroz. Herodías, movida por odio profundo e desejo de vinganza, orquestrou a morte de home inocente. Súa sacoe se coama a través do tempo, mostrando as consecuencias catastróficas de ceder aos impulsos máis sombríos da natureza humana. A coneca o coma fe a vida moderna se profunda. E mundo onde a verdade é moitas veces relativizada, onde a moralidade é subjetiva e onde a conformidade é frecuentemente recompensada. A figura de Juan Batista se levanta como bastiao da autenticidade. Ele nos desafía a preguntar, somos corajosos o suficiente para defender o que é certo, mesmo cuando iso nos custa algo? ¿Estamos dispostos a ser voces que claman por justica e retirao en medio ao clamor das conveniencias sociais? A historia de Juan nos inspira a encontrar nosa propia coragem, a defender a verdade en nosas vidas diarias. Nao importa o difícil seja. Mas a historia nao termina como a brutalidade da morte de Juan. A elemento de justica, tipo de resolucao que se desenrola para aqueles que orquestraran súa morte. Voce debe estarse preguntando, o que aconteceu como os asasinos de Juan, como Herodes Antipas e a implacável Herodías? A historia, tanto bíblica cuanto extrabíblica, nos dá respostas que tracem senso de retribuicao. De acordo como historiador judeu Josefo, a desgraca logo se abateu sobre Herodes Antipas. A fila do rei Aretas IV da na batella, a primeira esposa de Herodes que ele había repudiado para se casar con Herodías, voltou para a casa de seu pai. Furioso como a afronta e o abandono de súa fila, Aretas IV declarou guerra a Herodes Antipas. O exército de Herodes sofreu unha derrota devastadora, unha humilacao pública que foi interpretada por moitos judeus da época, inclusive por Josefo, como castigo divino pela morte de Juan Batista. Para o povo judeu, era unha clara vindicacao da retirao de Juan e da intervencao divina na historia. Mas a ruína de Herodes nao parou por aí. Herodías, sempre ambiciosa, presionou Herodes a buscar título real completo de Roma, invejando a honra concedida a seu irmão, Agripa e eles viajaran para Roma, cheios de esperanza e expectativa, mas a viajem se transformou en desastre. Agripa, astuto e influente, enviou cartas a Roma acusando Herodes de conspirar contra o emperador Calígula. O resultado foi devastador, Herodes Antipas foi despojado de todos os seus títulos e pasis e, juntamente con Herodías, foi exilado para as teres distantes da Galia, e depois para a Espana, onde viverá o resto de seus días en ignominia e obscuridade. A muller que había orquestrado a morte de profeta por ambicao e vinganza, acabou perdendo tudo o que máis prezaba, poder e status. A justica divina, ou a ironía do destino, pode ser implacável. Esa é a parte que muda tudo sobre como vemos esta morte. O sangue de Juan clamou por justica, e a historia secular registrou as consecuencias para seus algoces. A vindicacao de Juan Batista nao vio apenas a través da desgraca de seus inimigos, mas principalmente a través de seu legado eterno. Súa morte nao silenciou súa mensaxem, ela amplificou, tornando o mártir e farol de retirao. Ele é reverenciado por cristaos, muculmanos e outras tradicoes como profeta santo e corajoso. Súa figura permanece como lembrete de que a verdade, mesmo que momentaneamente suprimida pela violencia, nunca pode ser verdadeiramente derrotada. Seu sacrificio, embora trágico, nao foi en vao. Ele foi o precursor que abriu o camino para a maior historia de redencao de todas, a de Jesús Cristo. A significancia eterna de Juan reside en seu papel como a ponte entre o Antigo e o Novo Testamento, a voz que preparou o mundo para a vinda do Cordeiro de Deus.
Sua morte, embora brutal, foi parte do plano divino. Uma demonstra cao do custo da verdade e da soberanía de Deus sobre os planos perversos dos homens. A esperanza que surge de súa historia é a de que, mesmo nas maiores injusticas, Deus ten un propósito, e a justica, máis cedo ou máis tarde, prevalecerá. A figura de Juan nos inspira a viver vidas de coragem, a falar a verdade com amor, e a confiar que, non importa as probacoes, noso propósito e nosa verdade sao maiores que cualquier medo ou ameaca. Mas se voce pensa que a queda de Herodes Antipas foi digna de rei, espere até ouviros de tals chocantes da morte da muller que realmente orquestrou esa tragedia. Uma morte tao poéticamente justa que parece ter sido escrita pela propia mao do destino. Júntese a nos da próxima vez, en cuanto desvendamos o verdadeiro e aterrorizante fin de Herodías, a reina que exigiu a cabeza de profeta e pagou o preco máis alto pela súa ambicao.